Ola, somos Ana Moure e Ana Escariz e somos as mediadoras do proxecto Os Contos do Leite. Ola, son Natalia, son apicultora na Ulloa e formo parte do grupo de concomitentes. Este proxecto naceu no ano 2024 coa convocatoria de micelio de concomitentes nunha resposta a unha ameaza como era Altri. Falamos con Adrián Gallero, que estaba na plataforma Ulloa Viva, e el contactou cun grupo da plataforma e plantexou o proxecto para ver se había xente interesada e entón formouse un grupiño de xente que foi mudando ao longo do tempo. Creo que todos estes 4 anos de loita contra Altri, ¿no? Que xeraron, creo que un proceso de recuperación da autoestima colectiva moi potente, pero que tamén tensionou moito, ¿no? Tensionou moito o tecido asociativo, tensionou moito os vínculos sociais do territorio e creo que aí o papel que tivo Os Contos do Leite foi fermosísimo. O obxectivo que se pretendía con este proxecto era formar unha retaguardia cultural máis na loita contra Altri, fronte aos discursos de fora que se empeñan en sinalar que este é un territorio baleiro. Os Contos do Leite quere subrayar e defender que este é un territorio cheo de historias e cheo de contos que veñen sobre todo da riqueza do leite e da cultura de extensivo. I'm Jona from the collective Future Farmers, and it is a collective that is mainly working in the rural areas, trying to put in assemblage materials and communities and trying to interweave them and work around a moment of not knowing and renegotiating knowledge. Como si los quesos fueran islas, como si pudieran seguir existiendo si desapareciese el territorio al que están ligados. Entonces, decidimos hacer un queso. En septiembre, con los padres de Moni, llevamos a Zebra, una vaca, a pastar a una finca aledaña a la finca de Quintas. Pois as mediadoras lanzaron unha convocatoria por medio de redes, eu estaba participando en Ulloa Viva activamente e esa convocatoria chegoume a min e a moitas outras compañeiras e entramos a ver de que iba isto. Íbamos como unindo pezas e según as necesidades que tiñamos como grupo respecto tamén á loita, saíron dúas accións diferentes. Unha foi a do río, porque había unha manifestación que era o punto de inflexión na loita, porque sabíamos que necesitábamos chamar a atención e que fose unha manifestación multitudinaria. Entonces creamos unha acción moi visible e na que os medios de comunicación se podían centrar aí en que realmente éramos un río, estábamos todas xuntas e aquí non só había xente implicada da Ulloa, senón que había xente implicada de toda Galicia baixo unha bandeira que era do río. Necesitábamos un espazo seguro donde loitar contra a macrocelulosa, pero dende outro lugar, dende unha parte como moito máis creativa, calmada, pausada, que conectou o territorio e as persoas ao mesmo tempo. E creo que Os Contos do Leite sobrepasou estes obxectivos con creces. O grupo tiña unhas peticións, querían que as artistas que viñeran foran queer, porque é algo moi importante no territorio, na Ulloa,
o defender unha Ulloa diversa, non? Tamén era importante que foran artistas que estiveran afeitas a traballar co material, porque querían que a obra deixara unha pegada material no territorio, non servía que se fixera unha performance e que aquelo desaparecera, queríase que algo que quedara. E por último tamén moi importante que as artistas, o grupo quería unha obra que recollera o pasado e mirara ao futuro dende o rural. Tivemos dúas fases, nunha primeira fase que foi máis reflexiva, na que as mediadoras preparaban materiais ou visitábamos espacios que creíamos que eran importantes para preservar nun futuro na Ulloa. Fomos dende o nacemento do Ulla, pois a ver outras iniciativas vinculados tamén ao proceso do sector lácteo, que é moi importante aquí na Ulloa, e despois contextos nos que, bueno, falábamos, eran espacios de encontro, e ao final iban saindo pingas, non, de cousiñas que queríamos sacar na obra. E despois a segunda parte, que foi cando decidimos que as Future Farmers estiveran traballando con nós, nas que xa traballamos con elas, e, bueno, pues, empezamos a desarrollar o que queríamos da obra, non? Yeah, so we got this mail of Concomitentes, and then Amy was thinking a bit what could work, and so she also approached me, and we were put together in this project. That's how it evolved. We figured out we have very similar approaches, also Concomitentes with this very participative approach, Future Farmers, who is also trying to do participatory art in rural sites, and that was resonating a lot, and so that's how the collaboration came to work. Yeah. Escolleuse os Future Farmers porque pois, é un colectivo internacional que podía darlle tamén unha dimensión máis grande a esta loita, levar a defensa do territorio daqui da Ulloa e conectala con outros territorios no contexto de Europa, que é onde traballaron, e tamén no contexto de California. E logo, ademais, bueno, porque teño moitísima experiencia no que é o diseño en arte participativa, non? Sí, entón a idea era que se creara unha obra de arte que permitira como estender esta rede de coidados que se xerara ao redor da loita de Altri. Tamén, como en prácticamente todo o mundo, o carpooling ou coche compartido impúxose fronte ao 1 ou 2 coches por familia da vosa época. E a segunda acción que fixemos foi un tour ao futuro da Ulloa, porque cando dicimos Altri non, a que lle dicimos sí. Levounos a enactar ou a performar ou a montar este teatro sobre ese futuro, non? Montamos un tour no 2060, un tour en bus, que trataba de facerlle o espello a este tour que organizaran os da empresa de Altri Greenalia e que convidaran os alcaldes da zona a coñecer os territorios onde se instalaran as fábricas en Portugal, non? E nos dixemos, bueno, imos ir facer a simetría, inventamos entre todas este tour ao futuro da Ulloa para que os non convencidos se convenceran, para mostrar como será este territorio pois dentro dun cacho, non? Contamos coa axuda de Mónica García, unha actriz galega moi vinculada tamén ao eido social, coa axuda tamén das persoas vencelladas ao Son da Aldea, que é aquí un festival de teatro comunitario que está super asentado na Ulloa, as produtoras tamén, aquí da comarca, de produtos de proximidade, pois isto foi
un teatro sobre rodas que pasou por distintos sitios da comarca, nunha visita ao futuro que remataba con estes visitantes do futuro dando as grazas ás persoas do presente por ternos cuidado tanto, por terse implicado tanto na loita. So in the opening of this artwork, we were once again moving the wheel in which the cheese is ripening from one activist to the other one, to the next one, in this case from Lucia and Dani to Arcachal, to Luis. E empezamos a rodar con toda a xente, tamén fixemos outra parada na que seguimos falando un pouco do territorio, do que queríamos preservar, da riqueza que temos e seguimos coidando este queixo ata chegar a Arqueixal. Estou aquí, neste estómago. Non é un lugar físico, é un estado, porque aínda estou dixerindo o vivido. A ameaza de Altri era inmensa, tanto que a loita tivo que ser maiúscula de igual maneira, tanto que chegou a arrasalo todo. Moitas veces temos falado coas compañeiras sobre a dor que causan este tipo de macroproxectos sen sequera terse instalado no territorio. Provocan unha sensación de desamparo, de indefensión e veñen a poñer a túa vida patas arriba. Por iso, quizáis esteamos aínda aquí asimilando, dixerindo todo o que pasamos. Demasiadas horas, tempo que lle quitamos a outras obligacións e o que é peor, á familia, ás amigas e a nós mesmas. Pero a legitimidade da causa, esa urxencia, facíanos xustificar un pouco esa neglixencia que tiñamos connosco e coas demais. Seguramente tanta dedicación de tantas persoas, que a mesma idea tan clara de que non o ían conseguir ao mesmo tempo, foi vital para que a loita contra Altri xa teña vida propia. Os contos do leite veu a darnos un refuxio, un lugar seguro no que temos compartido risas e choros, de alegría pero tamén de tristeza cando pensábamos que non podíamos máis. Nestes contos imaginamos, non só resistimos, senón que tamén construímos, atopamos outras formas de facer, poñendo os coidados no centro. As Future Farmers fixeron, o resultado final, a obra final, é unha roda moi grande de 3 metros de diámetro de madeira que ten dentro unha cápsula, a cápsula do tempo, chamámoslle, e dentro desa cápsula viaxa un queixo. Este é un queixo que se fixo, o primeiro deles, fíxose con leite de vacas que pastaron moi preto nos arredores da finca de Quintas. Celebramos con un xantar compartido pois esas outras pequenas victorias que sucederan, non? E en Arqueixal tivemos outra vez, fixemos outra terceira etapa, non? Que foi outra vez facer un queixo comunitario na que xente de fora da comarca participaba na creación dese queixo. Pois había unha orquesta na que tamén tocaron unhas pezas maravillosas que acompañaron todo ese proceso de fabricación. To celebrate this handing over of from the first caretaker to from the caretaker before to the next one. Then we tasted the cheese actually all together, and the cheese was gone in the end. And then we had to make a new one, and I think that was it's an interesting moment because you start thinking, what is this new cheese about, or what can it say? What do we want that it includes? What does it consist of? So we made this new cheese, and it's now ripening in the wheel at Arcachal and waits to be moved.
again. De alguma maneira, un momento para que as comitentes se reivindicaran, para que as comitentes puderan compartir que é o que leva este queixo, que é o que leva a loita e que significa para o corpo pasar por ela, o que ela pasa por ela de ti. Decía antes Natalia, cura o queixo e mentres curamos, non? Sí, Algo así sí, dixo, sí. que estaba bonito, sí. Sí. E por último, pues, chegou a celebración que era o punto final. Yeah, so we were doing this cheese wrap that is like a sort of cloth that holds together the cheese, and we printed an instruction on it that is like a protocol how to use the wheel and how to move it further and so on. And I hope that this is also the future of the wheel, that it's somehow used to reactivate things, and it does not have to be always the same story. It can be very different. It can be like a magnifying glass on different things that the community cares about in the end. Que sigamos creando vínculos, cuidando esos vínculos e poñendo a creatividade en unión con todo ese cariño que se está facendo no territorio e nos cuidados, tamén como un punto de luz e de esperanza cara ao futuro que queremos ter. Esta roda non vai deixar de moverse dun lado a outro, non? Entón, o futuro da obra é un pouco similar ao seu pasado, pasa por continuar a rodala de aldea en aldea, non? Entón, pois, o que lle queda é continuar pois estes coidados, continuar a movela dun sitio a outro, continuar a celebrar o territorio e deixarse coidar por ese queixo na mentras se cura. Bueno, e os contos de leite un pouco o mesmo, seguirá pois aquí para seguir movendo esta roda. Nós como mediadoras daremos un paso atrás ou ao lado, pasaremos a cerveciñas da Ulloa e xa está, e con moitas ganas de ver que máis cousas pasan. O futuro é precioso e xa está aquí.